Son Mari Carmen Sánchez Iravedra, fundadora e gerente de Embutidos Suarna, situado en Navia de Suarna, nos Ancares, Lugo. Temos unha tienda aquí na plaza e decidimos facer unhas androllas para poñelas á venta. E vendémolas todas, ao ano seguinte vendemos máis, e sempre así máis, entón decidimos isto ten futuro, e xe vamos recuperar un embutido típico dos Ancares. Entón aí empezamos ca nosa fábrica. Nesta pequeniña fábrica facemos, sobre todo, androllas, chorizo normal, chorizo picante, salchichón, lomo e demais produtos do cocho, e todo de maneira artesanal e seguindo a tradición, como se facía antes nas casas. Afumamos, e adobamos con sal, pimentón e allo e atamos a mão. Hoy podo dicir que estou super orgullosa de o que levo feito e de manter isto aquí no rural. Tivemos aí momentos difíciles en que non sabía se íbamos poder seguir adiante ou non. Podo dicir que foi o que máis me sinto orgullosa de poder haber seguido ca fábrica dando traballo a unhas mulleres que dependían de min e que collín unhas mulleres para seguir traballando aquí comigo e darlle vida ao que é a zona dos Ancares, a Navia de Suarna, o meu pequeno grau de area de poder axudar a seguir co pueblo vai arriba. O que teño máis grande é o equipo humano que teño ao meu lado. Tanto as miñas chicas traballando aquí comigo, codo con codo, como os meus proveedores, como os meus clientes, que me valoran moito e iso tamén é moi de agradecer. Para mí en Gadis tamén foi unha suerte que me chamaran e unha suerte poderlles vender porque foi un tiro moi grande de venta. Deulle moita visibilidade aos embutidos, donde en moitas casas chegan os nosos embutidos ás familias, e un tirón de venta e de consumo que me fixo medrar como empresa, como persona e creando máis postos de traballo. Si, foi unha gran axuda.